Co obxectivo de sensibilizar a veciñanza sobre un tema que atinxe a toda a sociedade como é o da saúde mental, a Concellería de Servizos Sociais que dirixe Amparo Cerecedo vai levar a cabo unha charla o vindeiro martes 24 de outubro ás 7:30 da tarde no auditorio do Museo Valle Inclán. Será impartida pola integradora social de Andaina pro Saúde Mental, Tania Lavandeira, e levará por título Falamos desmontando mitos sobre a conduta suicida. É un tema que a nós, a todo o equipo técnico e os responsables políticos nos preocupa moitísimo, o tema de condutas suicidas que vemos que se está dando entre a rapazada e a poboación en xeral. Entón, nós pensamos que ten que deixar de ser un tema tabú, que ten que sair á rúa e que temos que falar delo para intentar previlo. Esta charla súmase tamén a outras accións que está a levar a cabo o Departamento de Servizos Sociais de cara á formación do seu persoal neste eido e tamén no sanitario e educativo. Porque tuvemos antes do verán unha formación específica para o persoal de servizos sociais, o ámbito educativo e o ámbito sanitario. Completarase con outra proposta que se desenvolverá a partir da próxima semana na Biblioteca Municipal Vitoriano García Martí, onde se habilitará un punto de lectura permanente composto por títulos para todas as idades que abordan a problemática da saúde mental. A partir de agora vai haber un punto de lectura permanente na Biblioteca Municipal onde se van a tratar estes temas. Se vai a tratar estes temas a través da literatura, ensaios, novela, cómic e abertos a toda a veciñanza e a todas as idades, porque temos de lecturas que van dende tratar temas de ansiedade, temas de depresión e tamén algo que hai que falar moito que son enfermidades ou problemas vinculados a problemas de saúde mental.